Eu son Lara. Eu son Marco. Eu son Antón. Eu son Alexia. E imos ler a historia dos bonobos con lentes. Hai moitos anos os bonobos vivían nunha fraga e estaban sempre moi ocupados mascando froitas e bagas, noces e sementes, raíces e brotes, que as bonobas recollían durante todo o día, para eles e para os bonoviños e bonoviñas. Un día, aburridos de repetir sempre o mesmo, os bonobos decidiron instruírse. Despois de días e días de discusión, votacións, deliberacións, conclusións e decisións, os 4 bonobos máis guapos partiron cara a Belfast para aprender inglés. Os bonobos que quedaron continuaron leriando e comendo froitas e bagas, noces e sementes, raíces e brotes, que as bonobas recollían para eles. E un bo día, os 4 máis guapos regresaron de Belfast. Todos eles tiñan lentes e traían maletas negras. Os bonobos con lentes subiron á árbore máis alta e durante todo o día pronunciaron palabras extrañas que ninguén coñecía nin comprendía. Full, stop, ring, black, berraban, e os demais bonobos escoitaban, vanos pampos e con admiración. Os 4 bonobos con lentes comezaron a ensinar as novas palabras. As bonobas dábanlles dobre poción de froitas e bagas, de noces e sementes, de raíces e brotes. E os outros bonobos aprendían aquelas palabras extrañas. Despois facíanlles un exame e quen soubese as 4 palabras era premiado cun par de lentes sacados solamente das maletas negras. Pasado algún tempo, todos os bonobos levaban lentes e todas berraban as palabras aprendidas. Full, stop, ring, black. Tamén as bonobas escoitaban as leccións e tamén aprenderon as palabras, mais os bonobos non lles daban lentes, porque era costume que as bonobas levasen un pano que lles cubría a cabeza e as orellas, e así era imposible que as lentes se sostivesen no seu sitio. Algunhas bonobas intentaron quitar o pano, poder colocar as lentes, pero as risas e as burlas dos bonobos foron tales que deseguida volveron poñelo. E os bonobos dicían: mellor así, se as bonobas se dedicasen a aprender as palabras, quen recollería as froitas e as bagas, as noces e as sementes, as raíces e os brotes, para non separar os nosos fillos? Un día, as bonobas cansaron de recoller froitas e bagas, noces e sementes, raíces e brotes, e de oír as 4 palabras que xa se sabían de memoria e que comezaba a aborrecelas. E decidiron cambiar de bosque para poder facer só o que deseaba facer. Unha bonobo plantou flores alrededor das árboles, outra plantou ervas aromáticas que perfumaban toda a fraga. Unha terceira fixo unha frauta cunha cana e aprendeu a tocala tan ben que os pangolines
e los lentes gozaron de maravillosas cestas arroladas por aquela música. Catro bonovas traballaron xuntas para montar hamacas e poder dormir ao fresco. Nas noites de verán e outras teceron colchas de cánabo para cubrirse nas noites frías. Tamén fixeron biombos para os días de vento, paraugas para os días de chuvia, xoguetes para os bonoviños e as bonoviñas, e instrumentos musicais cada vez máis complicados, melodiosos. Aquela fraga transformouse nun lugar fermoso e confortable, tranquilo e perfumado polas flores e as ervas, alegre grazas á música e aos xogos. As bonovas e os seus fillos recollían xuntos as froitas e as bagas, as noces e as sementes, as raíces e os brotes, cada un deles para si e todos para os máis pequenos. Mentres tanto, os bonobos con lentes famentos tiveron que baixar das ramas para buscar a comida. Ao principio, por falta de costume, a busca en noces e froitos, de sementes e raíces, e bagas e brotes ocupoulles moito tempo. En silencio, despois de abandonar as lentes que lles dificultaban o traballo, pasaban o día enteiro buscando alimentos. Aos poucos as palabras foron esquecidas, e a erva medrou, e a chuvia caeu sobre as maletas negras e as lentes rotas. Disque que un día os bonobos curiosos achegáronse a visitar a fraga onde vivían as bonobas, e tamén se di que algúns deles lle pediron quedar ali e poder compartir con elas a súa nova vida. Pero sobre isto nada se sabe con certeza, porque a historia aconteceu, como sabedes, hai moitos anos. E colorín colorado, a historia dos bonobos con lentes ha rematado. E veremos